Neste programa do Saúde e Terra contamos con Yolanda Castaño. Editou o seu primeiro libro con 17 anos, Elevar as pálpebras. Con el conseguiu o premio Fermín Bouzabrei. Seguíronlle unha lista de obras que a foron destacando como figura da nova poesía galega e en galego. Poesía que camiña da man da música, do audiovisual, da ilustración, da arquitectura e de outras artes. Participou activamente na Aelga, fixo televisión como presentadora e guionista, articulista en prensa, crítica literaria, dirixiu talleres, revistas ou antoloxías e garda, entre outros moitos, un premio da crítica española. Hoxe en día é unha das figuras con máis proxección internacional da nosa poesía, facendo de embaixadora dela sempre que pode. Dirixe o ciclo Dinversos, que combina na cidade da Coruña grandes figuras da poesía do mundo da man de unha poeta da nosa terra. Reivindica o respecto á nosa lingua e tamén á profesión de escritora. Rexeita ideas de segunda man que rebaixan os nosos soños. É partidaria do si se pode. Si se pode vivir dignamente da música, da poesía ou de outras artes, en galego. Afirma que precisamos de máis axudas e apoios e hoxe síntese respectada e valorada polo público galego e internacional. Con todas vós, Yolanda Castaño. Por que me desesperas? Por que aínda me desesperas? Unha poza de notas sostidas, un ruiseñor mecánico e a tarde, como tiven a coraxe de asumir a tua estrategia. Cando deixo de ser flor, molesto. Pero o duro era ser, o infatigablemente aciago. Que eu contraese algunha seria doenza favorecería grandemente a miña proxección literaria. Como non teña traballo, marcho para Las Vegas. Nos Estados Unidos son máis guapa que en ningún sitio. Pero teño sido agre e pretenciosa. Teño sorrido por interese propia a axetreada capitalista sexy. Compensei polos meus días de impotencia. Ser é o difícil. Cando falei só contemplaron os meus labios. Se me tomo un descanso, iso farame irresponsable. Se son vulnerable, serei pisoteada. Se me fosen peor as cousas, quereríadesme máis. Unha profusa navalla é o proxecto de identidade. Un ruiseñor mecánico, a tarde. Tanto souvenir acabará con Notre Dame. Onde estabas cando te necesitei? Eu nada máis quería debuxar un amuleto, pero cando falei, só contemplaron os meus labios. Eu andaba moito no Centro de Información Xuvenil, buscando oportunidades para a rapazada, para facer máis cousas, ter máis experiencias. Había un concurso de poesía. Eu lembro que por aquela época a min gustábame moito, porque a min xa me chamou moito a atención a moda, quizáis pola casa de modas que tiña a miña avoa, que era a casa de modas Lolita Rivas, que tiña ali un ramillete de oficialas nos anos 50 na Rúa do Franco, sempre me chamou a atención, e a min gustábame moito un pantalón. Era un pantalón de coiro, era un pantalón moi caro. É un pantalón que costaba, mira, lémbrate, 15.000 pesetas, que eran como hoxe en día, ou 13.000, algo así, era moito caro. Era tipo hoxe en día uns 90 euros, que a unha nai non se lle poden pedir, como ti comprenderás, 90 euros para un pantalón. Por moito pantalón de coiro bo que fose. Entón eu vin que había un concurso de poesía para un poema, entre 50 e 100 versos, para rapaz e rapazas así da miña idade, en Vilalba. E daban 100 euros de premio. E dixen eu, tate. Ainda me sobra. Eu encantada da vida, aquel primeiro poema que gañou aquel primeiro premio en Vilalba con 15 anos. Que foi máis importante, o premio ou o pantalón? Home, entendo que o premio, porque o pantalón encantoume, pero despois ali... O meu propio soño marchou de min, comigo. Non podo permitir que se me malinterprete unha vez máis por que me afectas aínda. Unha absurda
desposesión infranqueable. Pero que eu estaría ben, que non cumpren coidados, xa sabes que total eu estaría ben, sempre ben, aínda que non se me entendese, aínda que perdese a saúde na miña mocidade. Eu tamén pensaba que podería controlalo. Por que me desesperas? Por que aínda me desesperas? Unha poza de notas sostidas, un rei señor mecánico e a tarde, como tiven a coraxe de asumir a túa estrategia. Nacín en Santiago, de terceira xeración, ademais, toda a miña estirpe feminina é da cidade de Santiago. Miña avoa tivo unha casa de modas no Franco, naceu na Rúa San Pedro, viviu un montón de cousas, dende os paseados e os presos que subían de camiño a Lavacolla, imagínate, ata esa casa de modas na época franquista, na Rúa do Franco. Despois a miña nai xa foi unha nena que estudou na facultade de biolóxicas en concreto, e que naceu nesa Rúa do Franco, e eu xa nací no Ensanche, eu xa son unha rapaza nacida nos finais dos 70 na zona do Ensanche santiagués, e que, pois, aínda que meus pais non eran nada relixiosos, a verdade, pois, intentando buscar a mellor educación para min, entenderon que se cadra mandarme a San José de Cluny, a un colexio que estaba ali moi perto, pois podía ser unha boa cousa para a miña formación. E ali no colexio, lembro que cando un dos primeiro, segundo de primaria, a nosa mestra puxo uns deberes para facer na casa que consistían en escribir un poema á primavera. Esos eran os deberes da aula. A min pareceronme tan estimulantes que non escribín un, escribín dous. E gustaron tanto que bueno, pois eso estimuloume a seguir. Eu xa caeran nas miñas mans pois lecturas tipo Gloria Fuertes, pois as típicas lecturas para unha nena, non? Que a min me estimularon moitísimo, enganchoume, enamoroume por completo aquela forma de contar cantando. Era a miña ídola, non? De pequena, Gloria Fuertes. Eu quería me parecer a ela e aínda quero, e creo que cada vez estou máis cerca de me parecer. Hoxe en día teño a fortuna e o privilexio de poder viaxar polo mundo grazas á miña poesía, pero nunca esquezo que o primeiro desprazamento grazas á miña poesía foi de terceiro A a terceiro B, que me mandou a miña mestra, e sacamos o mandilón, saquei o mandilón e xa só co uniforme, recitei diante das compañeiras, daquelas era un colexio non mixto, era un colexio solo para nenas, e bueno, pois, estiven un pouco nerviosa naquel primeiro recital, foi o único, a partir de aí xa se me foron os nervios en terceiro de primaria, pero foi un desprazamento importante, porque cas de terceiro B tiñamos menos confianza, non? Entón, ali foi un dos primeiros poemas que recitei, despois viñeron outros, na miña casa, claro, a miña familia tamén me alentou moitísimo, e a partir de aí, pois, fun escribindo poemas, volvíanme a levar a outras clases, aquí ven Yolanda que vai recitarvos un poema que escribiu ela sola, e así me fun convertindo na poeta do cole. No colexio xa me coñecían como a poeta, e así ata que cumprín 13 anos, que foi cando eu, sendo filla de mariño mercante, pois sempre miña nai criándonos a min e ao meu irmán Alberto, que ti coñeces ademais e que naceu no 82, pois sempre estando sola, porque meu pai marchaba a traballar e volvía 6 meses máis tarde, pero encontrou un traballo en terra na Coruña. O primeiro ano iba e viña, pero, bueno, parecía un pouco duro, sobre todo naqueles finais dos 80, que fixese todos eses traxectos, e no ano 90 decidimos marchar para a Coruña. E así foi que a familia se estableceu nunha nova cidade, que foi esta Coruña, que hoxe me alberga dende hai máis de, pois iso, dende os 13, pois imagínate, 11 anos xa, xa logo. E foi pois, establecer unha nova vida aquí, mudar para un colexio, fixen o último curso da primaria xa nun colexio público, na zona del Viña, aí foi onde eu seguín pois, educándome, criándome,
a partir dos 13 anos. Logo no Instituto Puga Ramón, que era o instituto máis pequeno da cidade da Coruña. E a partir de certo momento, bueno, eu vía que isto da poesía, podía eu, dende a infancia, coqueteara con ambas linguas. Estaba en contacto con as dúas linguas. En Santiago tamén moito co castelán, pero tamén eu tiña vínculos ca aldea, porque o meu pai ven de Ousoño, que é unha aldea de Noia, a miña familia materna ven de Brión, que hoxe en día é outra cousa, pero en Brión houbo moita cultura popular e aldea de toda a vida. Entón, pois me desenvolvía nas dúas linguas, pero xa a partir dos 15 anos xa tomei a opción por unha cun compromiso irreversible, diría, un compromiso pois fondo, moi concienciado e irreversible para sempre, non? Pero a partir de aí empezaron a aparecer premios de poesía menores, imoslle chamar, entón aquí, despois o de Francisco Aguiar de Betanzos, recordo, algún que outro, por aquí e por alá, ata que xa, aos 17 anos, xa se me plantexou non presentar un único poema, sino unha colección de poemas. Había que darlle forma no que sería un poemario, un libro de poesía, e ese premio aparellaría non só un premio en metálico, senón tamén a publicación do primeiro libro. E así foi que presentei ese primeiro Elevar as pálpebras, que fun fiando con unhas temáticas así un pouco comuns de fío conductor, e conseguiu facerse co premio Fermín Bouza Brei e traerme pois, a publicación do que foi o meu primeiro libro con 17 anos, cando estaba no COU, no que sería hoxe segundo bacharelato, no último curso da secundaria. E que te convenceu para facelo en galego e escoller o camiño da escrita, non? Eu penso que antes que a conciencia política veu a conciencia creativa, artística. É dicir, eu aínda naquela altura non notei unha grande diferencia con respecto a Santiago, a Coruña e os usos lingüísticos, porque é certo que pois, o mellor na Coruña hai unha maior cultura de barrio, ou polo menos eu estive en contacto, vivir no barrio de Elviña, despois da Gaiteira, nos barrios coruñeses eu defendo que se segue falando moito galego, pero pola contra en Santiago pois tamén pois todo ese uso máis ritual, si queres, da cultura, da lingua asociada á cultura, tamén asociada á reivindicación, etc., pois tamén compensa e fai unha presenza grande da lingua galega en Santiago, non? Eu creo que cando comecei tan noviña, con 17 anos, aínda era máis un interese artístico, ou seja, a min me servía a lingua galega como material, como materia prima para a miña poesía, porque eu consumía tamén, date conta, moita literatura galega. A min fascinábame todo aquilo. Eu recordo que no instituto iba con libros forrados con poemas de Marta da Costa, con poemas de Rafa Villar, con poemas de xente que despois acabarían sendo os maioriños da miña xeración, da xeración dos 90, non? En poucos anos acabarían sendo compañeiros meus, pero con todo, pois eu levaba os libros forrados cos seus poemas, non? Interesábame moito toda esa tradición para o que fose, ás veces para reverenciala e outras veces para acabar con ela, non? Ou para entrar en disputas, se queres, ou contrastar, ou achegar ao meu grande area, pero sí era unha tradición que a min me estimulaba máis do que a tradición poética española. Cando deixo de ser flor, molesto, pero o duro era ser o infatigablemente aciago. Que eu contraese algunha seria doenza favorecería grandemente a miña proxección literaria. Como non teña traballo, marcho para Las Vegas. Nos Estados Unidos son máis guapa que en ningún sitio, pero teño sido agre e pretenciosa. Teño sorrido por interese propia, axetreada, capitalista, sexy. Compensei polos meus días de impotencia. Ser é o difícil. Cando falei, só contemplaron os meus labios. Mudaron moito as cousas en 25 anos, moitísimo, moitísimo. Ás veces boto a vista atrás, boto a memoria e casi non podo creer, non? O incrible cambio.
Nós sufrimos cousas que hoxe non creeríades, non? Abraiantes, realmente. Imagínate as miñas compañeiras maiores, claro, por suposto, eso é sempre así, e así ten que ser, e máis que ten que evolucionar e cambiar, por suposto, non? Publicar un libro, non? Digamos, entrar no rodo público, porque publicar tamén significa iso, entrar no rodo público, expoñerte ao público no instituto, que é unha época tan gregaria, non? Na que a notoriedade molesta, calquera tipo de notoriedade molesta. É como se nun taboleiro sobresaíse un cravo que hai que achatar como sexa mediante un martelazo, non? Eu creo que o máis duro é sempre a contemporaneidade, non? A historia sempre acaba pois edulcorando as cousas ou cubríndoas dunha pátina meritoria ou así, pero non temos máis que lembrar pois a tantas autoras, non, que cando son canonizadas, pois desde María Mariño hasta hoxe Xela Arias, pois todo estupendo e maravilloso, pero o duro para elas foi convivir con esa contemporaneidade, non, con esa sociedade que reacciona ante unha muller forte, unha muller con personalidade. Eu era moi nova e aínda así pois, irrumpía, digamos que con forza, con unha personalidade marcada. Por se fose pouco, tiña unha estética persoal que non encaixaba co estereotipo que existía para unha muller escritora e para unha muller escritora en galego, se me apuras, non? Ou seja, tiñas que encaixar noutro perfil con unha serie de características co pack completo. Se non levabas o pack completo, iso xeraba suspicacias. As mulleres sempre levábamos un doble raseiro, éramos xulgadas dende máis puntos de vista, non só estritamente profesionais, sino tamén desde o aspecto o persoal, o sexual. Sempre había algo que non acababa de encaixar e que xeraba moitas suspicacias no meu caso, non? O meu traballo foi inmensamente frivolizado, a miña imaxe foi posta no primeiro plano, moito antes do que atender o que verdadeiramente importaba, que era o meu traballo. Eu non acababa de entender que era o que fallaba, que era o que acontecía, pero, claro, un debe ser responsable da súa mirada tamén, non? O curioso era que me reprochaban moitas veces a miña propia imaxe a min, non? Ou me reprochaban que a eles lles chamase a atención máis a miña estética ou o meu corpo do que o meu traballo poético, non? Pero se a ti te chama a atención máis o meu corpo que o meu traballo, como me faz a min responsable diso? Ti tamén tens que facerte responsable da túa mirada, non? Da túa ollada. Pero era máis fácil cargarnos con iso, mesmo eu, de algún xeito, funcionaba mediáticamente, porque se cadra tiña unhas condicións ou unhas características que se facían amables ou que funcionaban nos medios, pero aos medios, digamos que, bueno, aproveitaban iso, pero ao mesmo tempo xulgábanme e reprochábanme a min, non? Era como como un círculo vicioso do que era moi difícil sair. Teño, a verdade, que moita hemeroteca, teño aí feixiño, gaveta de recortes de xornal impresionantes, que sempre, en cada entrevista, non faltaba unha pregunta dirixida ao meu aspecto, e fun moi longamente xulgada polo meu aspecto antes que pola miña poesía, non? Yolanda Castaño, a poeta con cara de modelo ou con pinta de actriz ou de tal, pero de todo menos de escritora. Cal é a pinta que debería ter unha escritora, non? Ou seja, enormes prexuizos, estereotipos, suspicacias a respecto de que, por suposto, se me iba ben, non podía ser polo meu esforzo, non podía ser polo meu traballo, tiña que haber outra cousa, non? E iso ainda por enriba xuntábase co noso conxénito complexo, non? O autoodio. Como vai ser boa se eu case a vin medrar? Como vai ser boa se é do meu barrio? Todo este tipo de cousas, non? Pero, si, convivimos con auténticos despropósitos, con críticas literarias que falaban do noso aspecto máis que do noso traballo, que, levantaba suspicacias cando un home
pois se esforza, ou incluso é ambicioso profesionalmente, pois é valorado positivamente. Cando unha muller pois vai progresando e lle van mellor as cousas grazas ao seu traballo, pois se lle chama trepas, levanta esas suspicacias as súas maneiras de progresar, de mellorar como profesional, e a verdade é que foi unha época moi dura, non? Eu entendo que algunhas das miñas compañeiras, e cando digo compañeiras digo nun sentido diacrónico, é dicir, compañeras na historia, non? Cantas quedaron polo camiño. Eu podo comprender a máxima comprensión ante pois as que quixeron non expoñerse nunca máis polas experiencias tan duras e decidiron afastarse ou non salir máis publicamente ou non aparecer en fotografías ou ir pois recluíndose un pouco nunha vida menos exposta publicamente porque realmente o prezo é moi alto, non? Foi unha época moi dura e había que esperar décadas a que por fin pois podas botar a vista atrás e ver un traballo que te avale e que xa pois as miradas se desvíen un pouco máis do teu corpo cara ao teu traballo, non? Era un traballo de resistencia, de aguantar que caian pedras, chuzos de punta e ríos de tinta en riba, pero resistir, non? Seguir na resistencia, tamén polas que virán, non? Para que pouco a pouco se vayan borrando pois todos eses estereotipos, prexuizos, preconceitos e lugares comuns. Nese lugar me recordo. Non había sombra. Arrollaba. A mudez dos ameneiros non nos cubría cos seus brazos. Levantábase o vendaval. Tiraban pedras. Ladraron. Algunhas dóciles voces, filas atrás, batían palmas. O frufrú de corpos xuntos cociñábase o alento. Os ombros de máis a un lado salvaban outros do corisco. Daba caricia a estreiteza. Esquivaba os raios altos. Caía o mar. Guindaban croios. Non querían escoitarnos. Véxome nese lugar. Cataratas purpurinas. Algunhas veces as luces enfilábannos con forza. Que pasa atrás? Que chega a verse? Redobraba a madrugada. Outras, o olor da metralla non alcanzaba as últimas reas. Cociñábase o alento nun lume manso e coidado. Era doce o seu aroma e o seu folgo gasolina. Ao empezar con 17 anos, digamos que tes un percorrido para que, pois, se os 28 non vai ben, pois vamos a cambiar, non? E, evidentemente foi unha carreira de fondo moi lenta, ou seja, hoxe levo 25-26 anos, pero os primeiros 11 foime regular. Pero claro, os primeiros 11 me refiro desde os 17 hasta os 28, que máis ou menos te podes permitir esas cousas, non? A partir de aí a cousa xa empezou a pitar, como din agora, e podo facer da poesía, podo colocar a poesía no lugar central da miña vida, non? Non dedicarlle o tempo de refugallo, non dedicarlle os tempos mortos, sino facer dela pois, a miña actividade principal. E cando digo a poesía, digo moitas cousas que teñen que ver coa poesía. Eu non só escribo poesía, tamén traduzo poesía, traio poetas, divulgo poesía, todo ten que ver ca poesía, non? Tamén filmo poesía, se queres, pero por suposto que eso é vivir da poesía, igual que dos músicos non se diría que un músico vive da música estritamente se vive das vendas dos seus discos, sino que os concertos, claro que son actividade musical, e para min, pois, toda a actividade poética
tamén pois, reside moito nos recitais, nas charlas, na videopoesía, en todo tipo de proxectos, non? Pero quería che dicir que ao comezo creo que tamén existen moitas inercias que xogan na nosa contra e que se nos tiran á cara, que se nos guindan á cara. É dicir, hai moitas ideas de segunda man, para o meu gusto, pois tamén lugares comuns que se repiten machaconamente, facéndonos moito mal, rebaixando as nosas, limitándonos, tamén rebaixando os nosos soños, limitándonos antes de comezar a camiñar. E entón era moi repetida a frase de non se pode vivir da poesía, non se pode vivir da literatura en galego, moi repetir iso como un tantra para que xa nin o intentases. Eu non comungo con esas cortapisas a priori, non? Que te limitan. Pasa ca música tamén e con outras artes, non? Xa xo creo. Pasa con moitas cousas, porque tamén é como, no, é que a poesía si se vende se prostitúe, por exemplo, non te has escoitado este tipo de lugares comuns, de preconceitos que non nos fan máis que mal, porque sería enormemente perverso dicir o mismo de calquera outro profesional que fai un traballo maravilloso, como pode ser para un médico cuidar, para unha doutora pois, sanar a alguén, pero sería horrible emponzoñar ese traballo dicindo pero esa cobra ao final de mes, eso é prostituir a súa actividade, o seu labor, non? Eu cuestiono moito todo ese tipo de verdades herdadas, verdades, como digo eu, de segunda man, non? Que sempre me gusta poñer en tea de xuizo. Cando comecei eu pensei que por que non? Que por que non? Así que empecé a, bueno, eso sí, multiplicar as frontes, porque xogando a unha única fronte sería moi difícil, pero a base de multiplicar as frontes puden irme abrindo paso na poesía en galego. Tomou moito tempo, como che dicía, pero hoxe sí me sinto respetada, por lo menos para as expectativas que eu levo, pois seguramente superadas, non? Polo mundo adiante, é certo que son das que máis saio, ás veces cando ti fas as cousas non as acabas de valorar, porque para ti tendes a normalizar a túa vida, tendes a túa propia casi rutina, tendes sempre a normalizala e non darlle maior valor. É só cando encontras a palabra dunha terceira persoa, non? De alguén dende fora, por exemplo, algún compañeiro ou compañeira xeracional, pero a nivel do Estado español, que di, pero ti eres unha das poetas de España, do Estado español que máis internacional, que máis sae fora, non? Ou alguén di, pois, eres a poeta galega con maior proxección internacional de agora, pero dicir de agora é dicir de sempre, porque, claro, antes era pior. Claro, empezas a reflexionar e cando ves que tes xa uns cantos libros en diferentes idiomas, que os teus poemas están traducidos así, poemas soltos a máis de 30 linguas e que tes xa levado a túa poesía a 40 países de Europa, Asia, África, América, pois se cadra así. Pouquiño a pouco, pois, fun entrando de algún xeito nese circuito, un que te ve aquí, que supoño que na música pasará parecido, non? Tocas nun sitio, hai ali un programador que está entre o público e di, pois esta chica non está tan mal, vou na programar no Festival de Poesía de non sei donde. Hai outra por ali, pois que é editora e que é de outro país, e di, pois mira, isto está interesante, pois e iso que é, iso, Galicia, galego e tal. Moitas veces encontrei moito máis respeto fora cara ao noso traballo que aquí, eso é verdad, por aquí en plan, pero si pois ese fenómeno do autoodio que ti ben coñeces, pois que se transforma nese axioma de pero como vai ser boa si é do meu barrio? Aquí o de que algo sexa do país non suma puntos, réstaos. Agás no produto alimenticio, non, menos no pan, o queixo e as uvas, si é do país, mal. A non ser que despois xa veña refrendado dende fora. Cando xa ven avalado dende fora xa é outra cousa. Pero así de primeiros, por que iba a ser un poeta en macedonio peor poeta que un poeta francés? Que unha poeta francesa, non? Ou seja, en materia artística os números teñen pouco que dicir. Non é mellor poeta, evidentemente, o poeta da lingua máis falada, da lingua con máis falantes.
É mellor poeta que máis transmita, que mellor traballe esa materia artística que esa lingua que debe ser traducible, claro. A poesía é pura filosofía. A filosofía debería ser obligatoria en todos os centros escolares dende pequenos. Aprender a pensar a poesía é algo parecido, non? A poesía está íntimamente relacionada ca filosofía, como ben dís, co pensamento. O noso pensamento é moi logocéntrico, non? Pois é lingüístico, basease en palabras, entón é a ferramenta ca que construímos o noso pensamento. Pero cas palabras pódense facer moitas cousas. Ás veces pensamos que cas palabras só se poden producir mensaxes moi racionais ou moi utilitarias. Ler novelas serve para viaxar a outros países, viaxar a outros tempos tamén, non? Porque a través desas personaxes, pois ti viaxas con eles a outras realidades. Pois eu creo que a poesía serve tamén para poñerte na pel do outro, pero casi máis na pel emocional do outro, non? Para anticipar certas emocións, porque ás veces non temos moitas ferramentas para a educación sentimental, non estamos preparadas para encarar pois, a perda dun ser querido. Eso como se prepara un, como se forma un, non? Ou para unha ruptura, ou para mil cousas, non? A pouca maneira que temos de exercitar iso, de prepararnos, de alimentar iso, de educarnos niso, é escoitar a outras persoas que antes que a nós sentiron algo semellante e foron capaces de poñerlle palabras, mesmo que foron capaces de pronunciar o impronunciable, mesmo que foron capaces de pronunciar cousas que nin adiviñábamos sobre nós mesmas e que de repente ao lelas recoñecemos, descubrimos e mesmo recoñecemos, non? Aí creo que se traballa tamén a empatía, a solidariedade e o respecto cara ao outro. Adoita pensarse que a filosofía é algo moi complexo. Ler un libro sobre pensamentos pode serlo ou non, pero a filosofía é moito máis sinxelo que o que a maioría cree, non? Porque a filosofía é a vida do día a día de cada momento, e a poesía tamén. Polo tanto, que lle dirías a esas persoas que din eu non leo poesía, ese é un rollo a poesía? Por suposto, hai moitos tipos de poesía, cada quen tamén gusta de un estilo poético e de unhas mensaxes, pero esas persoas que teñen que encontrarse aínda coa poesía, máis novas ou maiores, que teñen que facer? Porque, bueno, a oferta tamén é moi ampla, ás veces ao mellor non das co libro que che chega a ti, non por mellor ou peor, pero unha vez que entras, non saes, como tantas cousas, non? Entón, ti, que recomendas para entrar na poesía? Ti fas obradoiros con rapazada moi nova, e tamén fas encontros con xente adulta, pero cal é a maneira de entrar? Mira, eu concordo completamente contigo en que a filosofía parece que é algo moito máis complexo, e en realidad a filosofía é pensar nas cousas que teñen que ver con nós, co mundo. A política tamén soa sempre a unha cousa, a política de partidos ou tal, e a política é todo, é a relación ca polis, a relación cos nosos conxéneres, é tamén como se trata os xéneros, eso tamén é política, non? Homes, mulleres. E a poesía acontece o mesmo, a xente ten moitos preconceitos sobre a poesía, ten unha idea moi encadrada e moi estreita sobre a poesía, moitas veces cunhas bagaxes, con certos lastres, me atrevería a dicir. Ás veces un ensino mal enfocado tamén un pouco culpable diso, non? Aqueles clásicos que se nos caen das mans, ou unha visión da poesía moi estreita, non? Para min a poesía, se ampliamos a nosa ollada e non nos cinximos estritamente a eses libros que ninguén colle do andel, que ninguén colle da biblioteca, a un xeito poético, unha linguaxe poética, existe en moitos máis lugares do que pensamos. Creo que todas e todos estamos máis
perto da poesía do que creemos, moitísimo máis. Debemos aprender a recoñecela non estritamente neses libros, non, sino que un xeito de linguaxe poética opera, por exemplo, pois nas, bueno, evidentemente nas letras das cancións, non, que son como poemas máis populares, se queres, e que se pegan a unha música para chegar a máis xente, pero tamén na publicidade vexo moitos xeitos poéticos, nos eslogans que son puros recursos, puras figuras retóricas, en o que falamos todos os días. Na nosa linguaxe ordinaria empregamos recursos de natureza poética seguido, metáforas, metonimias, comparacións. Cando empecemos a entender que esa é a maneira que ten o ser humano de enriquecer a súa linguaxe, de dicir, pois viñen voando, tiña tanta presa que viñen voando, como ibas a ir voando se non hai aeroporto aquí? Son maneiras de falar figuradas que enriquecen o noso discurso, e cando entendamos que eso o empregamos todos os días vamos, a todas as horas, entenderemos que estamos moito máis en contacto ca poesía do que pensamos. Creo que tamén que a xente ás veces, como ben dis, pensa, non me gusta a poesía porque non a entendo, non? Ou me parecería tan absurdo como pensar, non me gusta o cine, non hai unha soa película que che encaixe, que conecte contigo, se cadra non che gusta o cine de acción, pero se cadra a comedia romántica é máis pa ti, ou se cadra o cine de terror, haberá algún xénero, algún director, algunha película que encaixe contigo, se cadra non deches co poemario, co estilo poético que máis che di a ti. É certo que hai tanto, non? Que a veces necesitaríamos casi como esas reboticas, esas, non? Que che dan co remedio perfecto para ti, alguén que te coñeza ben como para recomendarche o tipo de poesía. Pero eu penso que, igual que penso que hai unha película para cada persoa ou unhas cantas, ten que haber un autor, unha autora poética para cada persoa prácticamente, non? Hai que abrir a ollada e ver, pois, o mellor gustache máis unha poesía máis narrativa, máis da experiencia, unha liña clara na poesía, ou o mellor non, porque a lectura é algo tan dinámico que é certo que ás veces estamos cansos e queremos, pois, lecturas máis doadas, non? Pero outras veces tamén é interesante unha lectura que tire da túa intelixencia, que che estimule, que che propoña un reto, non? Eso tamén pode ser estimulante, depende do momento, claro que sí, pero buscar un texto que busque unha lectora máis activa, un lector máis activo, que che plantexe cousas, que che faga cuestionarte cousas, pois tamén pode ser moi interesante, non? Ás veces é certo que a xente lee poesía como quen lee un xeroglífico, que parece que está buscando que en algún punto poña solución, el huevo, non? E non é así, ou seja, temos que cambiar un pouco o chip. Seguro que cando escoitamos música non estamos tan obsesionados con entender, porque creo que o que acontece cas palabras é que en canto vemos palabras, algo producido con palabras, tirámonos en plancha a comprensión racional e queremos ler un poema como se li tratásemos de dilucidar o que pon nunha lista da compra en polaco, non? Queremos entender dunha maneira super racional. Debémonos abandonar un pouquiño máis, como cando escoitamos música, por exemplo, que eu creo que escoitamos unha canción e non estamos obsesionados por entender que me quixo dicir a canción. La oscuridad es mi pigmentación, cuerpo es enjuto y resistente. Rubias gentes me tienen compasión porque me falta algún diente y entre dientes me río yo. Con un dátil por alimentación, con un dátil yo inventé la democracia. Yo te gano al maratón, no me hace ninguna gracia que me tengas compasión. Y un higo chumbo y una aceituna, un nuevo mundo yo descubrí con Colón. A poesía galega eu son das que defende que sí está vivindo un momento de saúde excelente.
Se cadra, evidentemente agora estamos en plena pandemia, foi antes, non? Porque a pandemia a min meteme moito medo, non? O panorama que nos atopemos en canto isto pase, non? Quen quedaría polo camiño, non? Quen e que quedaría polo camiño. Pero hai unha enorme capacidade creativa, un enorme talento, diversidade, calidade literaria, ambición creativa, capacidade de risco. O único que non dá saída a todo ese capital, que é un capital e que é un patrimonio comparable pois, ao patrimonio románico que teremos, etc. Pero o que non dá saída a eso é pois, nin o mercado nin as institucións, que están claramente perdendo oportunidades, porque tampouco penses que isto vai durar eternamente. O sea, o entusiasmo, a militancia e toda esa serie de factores que podíamos analizar polo miúdo tampouco van ser eternos, non? Pois a xente desmoralízase, abandona, non encontra estímulo e aquí se están perdendo pois, moitas oportunidades para posicionarnos tamén como país, a nosa identidade, para colocala no mapa, levala polo mundo adiante, non? Porque, eso, ante un momento dunha saúde tan boa, tan diversa e de tantas capacidades, pois se están abandonando todas elas, non? Falta, por suposto, unha autoconvicción, falta bueno, pois o que existe noutros lugares, non? Onde un capital e unha intención política pois discorren da man á hora de posicionar a un país. Recórdoche que, por exemplo, na secundaria, rapazas e rapaces que estudan, por exemplo, pois, pola rama de letras, non estudan os logros dos empresarios galegos, non estudan nin sequera os logros das deportistas galegas, que están moi ben. Estudan, curiosamente, o que fan os escritores e as escritoras, aínda, non? Que curioso. O sea, quérese dicir que elas e eles foron contribuindo a un legado comunitario, porque aí nos recoñecemos, non? Isto é literatura galega, mamá, estou estudiando esta outra. No entanto, cando esas persoas se enfrontaron ao papel en branco e a sacar adiante a súa obra, sentíronse profundamente soas. Énchesenos a boca cando se lle dedica o Día das Letras Galegas ao Xeo Novoneira, pero cando o Xeo Novoneira estaba escribindo, estaba el sacando adiante non só unha obra que é ad maior en gloria súa, porque que gañou con esa obra ese home? Ese home estaba contribuindo a un patrimonio riquísimo, un patrimonio incalculable como era o da literatura galega do século XX. Pero ese home, cando estaba escribindo, estaba só. As axudas foron máis ben escasas e as mans máis ben o pescozo. Pois, no seu caso, pois, tivo que o mellor tirar de rede familiar, etc. Pero despois, tempo despois, é unha maravilla, é o noso Xeo Novoneira, non? E hoxe é a nosa Xela, e a nosa María Mariño, e, bueno, e Rosalía xa nin che conto, pero cando Rosalía estuvo sola escribindo ali, sacando adiante unha obra e soñando con ser unha escritora profesional, que foi unha das primeiras que intentou vivir da literatura, con cantos atrancos tivo que batallar, non? Porque eso tamén é un termómetro da cultura dun país, cantas persoas se poden dedicar profesionalmente á súa literatura. Eu non digo que haxa hordas e hordas, pero non pode un país, unha estrutura, pois xa digo, como Galicia, un país como Galicia, non pode liberar a 10 persoas para, oye, Manolo Rivas, dedícate a escribir novelas, Chus Pato, fai poesía porque nos compensa. Entón o que falla aquí pois é iso, inercias de moitos anos, editoriais que están moi afeitas a que o mercado lle chegue ao pé do sofá, entón agora están cambiando as cousas neste mundo convulso e xa non abonda con estar esperando no sofá que che chegue o mercado á porta da casa e non saben ben como racionar, nin como reciclarse. Claro, son inercias de moito tempo cas que hai que romper. Non hai axudas á creación, que tamén é algo pois, difícil de crer, non? Ou seja,
unha mínima axuda para que unha persoa poda dedicarse ao seu traballo creativo, non? Aquí o que hai son pois un sistema de premios a posteriori, non? Que é o que dicía eu antes. Non se trata moitas veces de esa palmadiña nas costas. Unha vez que ti roubaches tempo, o tempo da familia, o tempo do lecer, o teu tempo de descanso, compatibilizando con mil cousas como efectivamente, como ben dis, fai a gran maioría, o 99% da xente, non? Porque é unha pescada, porque xa di, no, isto non se pode, entonces xa ni no intento, entón xa non o vou intentar polos que veñan, dá igual. Entón, pois, unha vez que faz ese esforzo ímprobo, se tes moita sorte, pois recibes unha palmadiña nas costas en forma de premio, 2000 euriños, e publico o libro. Pero moitas veces non se trata tanto desa palmada nas costas, senón de que fornéceme do tempo, do espazo, das condicións para que eu poda desenvolver o meu traballo de creación, para que poda concentrarme niso, afastarme de quefaceres e de distraccións e poda sentirme escritora 24 horas ao día, non? Que hai cousas ben peores e perdas de tempo ben máis grandes. Se neste preciso intre cruzase polo meu carril o máis ínfimo malfado e a miña moza fortuna saltase polos aires, ninguén vería nada de turbio ou sospeitoso na rutilante beleza do meu cadáver sobre o arcén. En cultura só se pode apoiar, por exemplo, o que sexa maioritario. Cal é o poder desa maioría? Ou seja, que tipo de mundo queremos? Un mundo no que só haxa fútbol, orquestras, reality shows, por exemplo? Porque, efectivamente, eu podo ben recoñecer que iso é cultura, pero tamén moitas veces, non penses, as minorías tamén poden ser moi elocuentes por unha sociedade, non? A mí non me gustaría quedar solo nesas grandes masas, non? Sino que creo que hai minorías na nosa sociedade que tamén teñen moito que dicir. Claro, depende do que queiramos apoiar. Eu eso vexo en todas partes, non? Hasta en fundacións que ao mellor dedican pois, o orzamento a renovar pois, as instalacións, os traballos técnicos, non? De algún xeito, ou nuns novos dispositivos informáticos de cara ao turismo para informatizar e digitalizar pois, as ferramentas de interese turístico cultural, pero en cambio chaman a un creador a que recite e consideran que eso non debe ser pagado, non? Bueno, eso trasluce unha escala de valores, claramente, claro, é unha política, non? De administración do capital, que eu non comungo en absoluto, non? O sea, é como se organizo o meu aniversario e traigo un músico, considero que o músico non lle teño que pagar, pero os do catering sí. Cápsula de só. Entre isto en nada, un minúsculo movimento, un descoido, unha parva regandixa de azar e o son rosado peso dos meus osos contra a cuneta. Unha bolboreta de frío atravesa o paso, os meus ollos quedan prendidos do seu salto e teño sorte. Un, dous. Eu sigo sendo crítica, non temos circuitos ben aparellados como existen noutras literaturas, non temos que irnos aos países moi ricos, Bocixa, para encontrar este tipo de modelos. Axudas á creación, hainas desde nos Balcáns ata México, a Porrillo, non? A Punta Pala. Aquí seguimos sin axudas á creación. Non temos apenas axudas á mobilidade, non temos circuitos ben aparellados para que a nosa literatura poda internacionalizarse, nin profesionalizarse, nin internacionalizarse. Por eso, pois a nosa pequena chega era esa, intentar establecer algún programa para que podan facelo, porque estou completamente segura de que en canto polo mundo vexan a calidade literaria da que podemos orgullarnos, pois van a darse conta do enorme potencial que hai aquí. A mí non me chamou nunca ninguén para nada, como ben sabes, Bocixa, quero dicir, todo o meu traballo tiveno que construir eu mesma, date conta, ou seja, eu vivo destes proxectos, pero que son proxectos que eu deseñei, concibín, botei a andar para poder eu vivir diso, non? Eso é o que moitas veces cansa,
o que require dunha enerxía extra, non? Ter que ti mesma construir, levantar e erixir os proxectos dos que despois podas sustentarte, non? De algún xeito, ser un pouco pioneira na cultura galega consiste non só en abrir o camiño, sino en poñer ti mesma o empedrado. Eu creo que ti das exactamente a clave de todo, que está, eu creo que na idea de comunidade. Eu cada vez creo máis niso e creo que ese é moitas veces a raíz de certas carencias ou males dos que poda queixarse o noso sector, non? E tamén naquilo que falábamos de non poder profesionalizarnos, de non poder dignificar o noso traballo. Eu estou fondamente comprometida cada vez máis da dignificación do traballo da escritora, do escritor, non? Que creo que é algo positivo, que nos vai a dar moito, pero hasta que non alimentemos esa conciencia vai ser complicado. E é que eu creo que grande parte do problema reside nun pensamento moi individualista, como ti decías. Mesmo ás veces cas mellores intencións, o que pasa é que as boas intencións por si solas non sempre funcionan, non? É ter un sentido máis comunitario, non? Ou seja, non é a reflexión de necesito eu que me paguen, sino que construo eu acudindo gratis a isto, ou que se vai construindo. E moitas veces, cando pensas en comunidade, pois te das de conta de que é moito máis positivo para a comunidade e para o futuro da comunidade pois ir construindo un tecido mínimamente profesional, non? Toda esa cultura paraprofesional non acaba de dar gran cousa, non? Fainos moitas veces mal que ven e colócanos en posturas ben vulnerables. Entón hai que poñerse de acordo. Definitivamente, Yolanda, para rematar, temos que dialogar, exixir, chegar a acordos, a mínimos e... Coñecer, porque fíxate, os profesores e profesoras de secundaria que dan literatura case nunca dedican nin 10 minutos a explicar como funciona un libro, que hai detrás da cadeo do libro. Moitas veces non se sabe, este libro costou 10 euros. Que porcentaxe dese prezo chega ao autor ou autora? 1 euro, é dicir, un 10%. Moitas veces non chega, porque pois se dan explicacións de que non, é que mira, non é moito, entonces xa queda editorial con el, non? Como se ti a un labrego pois lle dixeses que como ti xa lle estás comercializando o produto, pois por que lle vas a dar algo pola súa colleita, non? Que case lle pasa tamén, case lle pasa, e non podemos estar máis en contra, non? Ou alguén está a favor, porque vamos, eso é outro debate que temos, e outra loita que temos que xa dunha vez por todas, isto non sei onde imos chegar, non? Non, é que te das a conocer, non quero darme a coñecer. Eu só quero traballar dignamente como calquer traballador, como calquera traballadora, como calquera obreiro, non? Entón, ou xogamos todos ou rompes a baralla, dice, non? Ou seja, ou as librarías deixan de cobrar polo seu traballo e tamén as editoriais, e entonces todos iguais, ou todos temos que reivindicar a nosa parte, porque pode haber manuscrito sin libro, pero non pode haber libro sen manuscrito. A nai e máis o fillo negocian o seu poder con moediñas de plástico. Comen e defecan esa mesma linguaxe. Medo, rabecha, eloxio, confianza. Polo envés do día vai rosmando a nai a súa tenrura. Leva como conchiñas penduradas dun colar. Culpa, deber, atención e pertenza. Abrázanse moi forte para que a felicidade non derrame.
frotan dos panos o que nunca desexaron. Atándose ao mastro dun amor tan fero, algo na araña quedou clausurado. O fillo e máis a nai comercian co seu pracer e o seu castigo. Algunhas manchas non saen xamais. Chocaba moitísimo o tema do erotismo nunha rapaza nova e cunha actitude tan afouta, tan botada pa diante, tan arrichada, non? Claro, para min non me sentía moi representada nos poemas, na poesía pois de temática erótica e amorosa escrita por homes, non me acababa de encaixar o papel da muller neses retratos. Eu quería ter o meu propio papel e colocarme nun rol un pouco distinto, non? Entón, sí, reixía un pouco, non reaccionaba ao público, pero é certo que despois, aínda que cada unha viñamos das nosas casas, despois nos anos 90 empecé a encontrar a outras compañeiras como Olga Novo, como Lupe Gómez, que sin termos evidentemente nin o máis mínimo programatismo, pois sí que coincidíamos nalgúns puntos e sentíamonos cómplices coas grandes diferencias que tiñamos cada unha delas, non? E sentíaste de algún xeito un poquinho máis acompañada e menos só. Teñoche que confesar que agora o procesamento crítico, non? O posprocesado crítico de toda aquela época, na que houbo tamén actitudes moi feministas por parte da crítica, non? Que nos favoreceron de algún xeito. Iso fai que agora se canonicen de algún xeito os nomes femininos da xeración dos 90. Pero quieto aí. Durante aquela época, estando no allo metidos, non era así o conto tampouco, O seja, a nosa experiencia, a nosa vivencia daquelo, ali, vamos, estábamos ben lonxe de sentirnos nin cano nin farrapos de gaita, o seja, ali eran outras voces as que máis peso tiñan, e nós éramos unhas rapaciñas de 19 anos que andábamos por ali, e tal. Entón, é curioso como despois, non? O tempo pois vai fixando unhas cousas, unhas tendencias e outras non e tal, pero cando te ves facendo iso non eres consciente de moitas cousas, non? Era doce o seu aroma e o seu folgo gasolina. Dicían sí ás nosas costas, dicían non, dicían vale. Erguíase cada nordés e batíanos na cara. Outras veces, o aroma da luz tamén nos bañaba primeiro. Chuvias de prata e sol que apenas tocaban os bandos do fondo. Recórdome nese lugar. Nin toldos, nin rescaldo. Ás veces as deflagracións confundíanse cos flashes. Todo ten o seu espazo. Houbo neve e andoriñas. Nese lugar me recordo. Aínda hai pedras. Camiñamos. Comecei, como che dicía, a publicar aos 17 anos, neses primeiros anos de adolescencia, nunha época tan efervescente na que eu escribía daquilo que me tocaba, daquela descuberta do corpo, da experiencia amorosa, da experiencia erótica. Saíron moi rapidamente nos anos 90, nos finais dos 90, 3 libros. Entre 95 e 98 saíron 3 libros. Despois, a partir de aí, todo se ralentizou moito máis. O libro da Egoísta chegaría xa en 2003, 5 anos despois do anterior, non? Desa primeira triloxía, chámalle, relacionada
co corpo feminino, non? Con esa perspectiva de xénero. O último dos libros, que se chamaba Vivimos no ciclo das erofanías, que saíra no 98, acabou acadando o premio da crítica española. Fora a primeira vez que se lle dera a unha autora tan nova, e para min recoñezo que houve un pouquiño un impaso, un antes e un despois. Eu si notei naquela altura que iso me sacaba de Galicia e me levaba a foros aquí e alá, pois, polo ámbito estatal, etc. Non? Despois veu o libro da Egoísta, que falaba máis sobre a identidade. O proceso creativo ralentizouse moito máis, e o mellor, pois, eu que falaba do meu corpo, pois agora falaba sobre quen era eu, non? Sobre toda a identidade, atravesada tamén por unha marca de xénero, non? Andando o tempo chegou Profundidade de campo, que tematiza a identidade, pero mesmo a imaxe, non? A identidade máis física, quizáis, e como se proxecta nos demais. Pero despois de Profundidade de campo veu xa a segunda lingua, que foi no 2014 e que falaba, pois, da lingua como esa membrana que nos pon en contacto co mundo, esa ponte que nos comunica co outro, pero en cuxa pasaxe nunca hai un camiño en liña recta, sempre hai curvas e ás veces moitos escollos. Non quedar solo, pois, tamén na endogamia das nosas compañeiras e compañeiros e que sexamos poetas falando para poetas, sino que sempre canto máis aprendo do meu oficio e canto máis dialogo e converso con músicos, con deseñadoras, con cociñeiros, con arquitectas. Me acaban desvelando moitas das respostas que con frecuencia non atopo falando mellor con compañeros e compañeras que temos esos lastres de tanto tempo, non? E eles, o mellor, desde outros ámbitos, veno con moita máis frescura. Sempre o contacto con outras disciplinas me parece enriquecedor, e por iso intentei facer dialogar a poesía con outras artes, como digo, e fixen moitos proxectos con música, con audiovisual, con artes plásticas, mesmo con arquitectura, ata con cociña, como decíamos, con danza e ata con cómic, intentando, pois, producir eses híbridos que eu creo que, bueno, que non fan máis que o que a poesía fixo toda a vida, que foi, pois, coarse por onde podía, non? A poesía naceu para ser cantada, ao fin e ao cabo, e a súa faceta oral pode entroncala con moitas cousas, tamén co escénico, non? De declamar diante dun público. A poesía, pois, nos últimos tempos, pois, tamén pode enganchar ben cas novas tecnoloxías, coa linguaxe do audiovisual. Tamén fixen algo en cine en 360 graus, un montón de cousas, non? Unha chea de cousas que non me seguen interesando e estimulando a hora de seguir explorando e experimentando, non? E a hora de contaxiala a outros e a outras, pois tamén desenvolver eses proxectiños que poden dala a coñecer e que teñen dado resultados nese sentido, porque moita xente, pois, ao mellor non son grandes lectores, compradores do último libro de poesía da actualidade literaria aí un a un, pero asistir a un recital poético eu creo que tamén é, de algún xeito, consumir, non é que me guste moito ese verbo, pero asistir a un feito literario, non? Iso, pois, igual que ti sabes, por mellor hai xente que non compra moitos discos, pero gusta os concertos e disfruta moito dos concertos, non? Entón, para min tamén organizar eses recitais como Poetas de Inversos, que é, como sabes, o único ciclo que hai en todo o Estado español, que convida a un poeta internacional de maneira regular cada mes na cidade da Coruña, algo que non teñen no resto nin da península, non? Polo que teñen pasado nestes 12 anos mes a mes poetas de Nova Zelandia, do Chad, poetas en zapoteco, poetas de Singapur, de Cuba, do Canadá, de Irán, de un montón de lugares en linguas grandes, pequenas, premios Pulitzer americanos de poesía, candidatos ao Nobel, premios nacionais, Cervantes, Reina Sofía, e sempre a par dunha voz en galego. É dicir, sobre un mesmo escenario, o galego é, ademais, a lingua anfitrioa das poéticas do mundo, tanto en canto é a lingua de comunicación deste ciclo que xa ten pasado por 4 corporacións municipais distintas, e que segue aí cun un público de seu, que se foi alimentando pouco a pouco, cada vez máis,
e que xa se está facendo pois, coñecido a nivel internacional e xa pois, está prestixiando ao nivel de que grandes voces pois, están encantadas de pasar pola Coruña, de traernos a súa voz a Coruña e de pronunciar os seus poemas pois, en polaco, seguidos da miña propia traducción ao galego. Voaría este alento entre o sal e o fulgor. Como se a punta das ondas nesta punta do mundo chegase exactamente ao teu extremo amor.